O Executivo rianxeiro vén de sacar a licitación 7 postos baleiros no mercado municipal. Con esta acción, o goberno local busca dinamizar este espazo comercial. Segundo explicou o propio rexedor, trátase dunha fantástica oportunidade para que aquelas persoas que estean pensando en botar a andar un negocio ou en ampliar o que xa teñen, poidan acceder a un espazo comercial nunhas condicións moi vantaxosas. Cando un revisa os pregos, non, da licitación deses postos, pois pode ver que ter un posto de venta directa de produtos no mercado nada ten que ver con alquilar un local ou con outra serie de, con outro tipo de negocio, non, moito máis favorable nese sentido pola seguridade que ten facerse con posto a X anos, por suposto tamén pola cuantía económica que se ten que pagar, etcétera, etcétera. Non, son unhas condicións que eu creo que para unha persoa que quere expandir o seu negocio, incluso botar a andar un por primeira vez, que poden ser moi atractivas, e que ademais de facelo o que vai supoñer é darlle máis dinamismo á praza e que haxa ese movimento de persoas ali que pode beneficiar a todos os que ali se asentan, non? O Concello xa realizou unha anterior licitación no verán, que deu como resultado a ocupación dun dos postos da praza. Fai uns meses xa houve un posto que se ocupou, un negocio que está en funcionamento na praza, a maiores dos que xa había. Dende que se fixo eso, pois, bueno, polos motivos que sea, non entraron daquela outras persoas, pero sí que vimos recibindo de maneira máis ou menos periódica, pois, interese en parte de uns, en parte de outros, para saber, pois, cales son os condicionantes que tería que facer para contar con un posto, etcétera, etcétera. As persoas interesadas en facerse cun destes postos vacantes poden poñerse en contacto co Concello, onde lles darán toda a información necesaria. Eu creo que pouquiño a pouco imos ir conseguindo que eses postos vacantes se vayan ocupando, que ademais consegamos ir diversificando o tipo de produtos que ali se venden, e que, bueno, a praza pouco a pouco no noso mercado municipal teña esa vitalidade que necesita e que todos demandamos, non?